Nesta distribuidora do Porriño teñen alimentos almacenados que lles permitirían abastecer tendas ou bares durante varios días. É un estocaxe aproximado para uns 30 días. Salvo en algún produto en concreto que podría haber falta porque non polas datas de caducidade non nos dá tempo a telo. Pero en principio, tendo en conta que os produtos teñen moita caducidade, pois son 30 días, 35 días. O problema pode aparecer en produtos frescos que impiden almacenalos tempo. O problema pode estar aí, a mellor nos produtos, nas empresas distribuidoras de produtos de alimentación, de froita, peixe, todo que sea moi fresco e que caduque dun día para outro. Polo momento falan de atraso na recepción de mercancías e fan un chamamento a non facer un acopio innecesario de alimentos. Por ahora está todo bien. Sí, no hay problema. Podríamos llegar a quedarnos sin esos productos frescos, pero por ahora no tuvimos problema. A Asociación Española de Distribuidores, Autoservizos e Supermercados considera que para los camións antes de que nevase fixo que perdesen horas de reparto ás tendas. Din que foi unha medida desproporcionada e piden que se priorice a circulación de camións con produtos de primeira necesidade.